Son Miguel Bautista Carballo, candidato á alcaldía de Petín polo PSDG-PSOE. Unha das grandes reclamacións que tiña eu como alcalde de Petín era as piscinas municipais. Nesta legislatura logramos conseguir poñela en funcionamento. Unha das obras que desarrollamos co Plan E, co Plan E do Estado, foi a pista polideportiva e o techao dela. Tuvo un presuposto aproximado de uns 120.000 euros. Estamos na parte, digamos, cultural, que foi unha dos grandes empeños destas últimas legislaturas. Estamos na Biblioteca de Petín, onde temos un servicio wifi por rapaces, onde temos a wifi por veciños, onde de momento témola gratuita. O que apostamos porque nos pueblos que compoñen o Concello de Petín, pois empezamos a crear unha rede de centros sociais. Fixemos un centro social en Carballal, fixémolo en Porto Mourisco, fixémolo na Portela, e temos xa comprometido un centro social en Freixido. Invertimos na Portela 500.000 euros solamente en abastecimiento, saneamento, depuración de augas e aceras. Alumbrado en Freixido, en Carballal arranxamos 4 calles, en Mones arranxamos a entrada principal de Mones, que ten uns 3 km de aglomerado, en Petín arranxamos a calle Santiago, a calle Vilaboa, unha serie de calles onde fomos tamén apostando por invertir para facer a vida máis fácil aos veciños. Unha das obras importantes nesta legislatura foi o paseo no río Xares. Estamos no entorno do río Xares, onde hai unha ponte medieval en Porto Mourisco, que era o antigo camiño de peregrinación ás ermitas. Esta obra foi feita polo Plan E, pero o Plan E de Confederación Hidrográfica do Miño-Sil. Antes vimos como o paseo remata aquí nesta zona, entón o futuro ven por detrás. O sea, seguir facendo esta ruta que chegaría hasta Sanfiz. Primeiro, manter o que temos. Estamos nuns anos complicados e queremos manter o nivel que logramos alcanzar. E ao mesmo tempo temos unha serie de obras en proxecto, como pode ser certas inversións privadas de un albergue xuvenil, de seguir construindo, arranxando camiños e calles, e bueno, esperemos que a próxima legislatura sigamos contando co apoio do Goberno Central.